Vámonos a Marte, non, o que? Parece ser que xa se vai poder ir a Marte. Alguén quer ir a Marte? Dixo un ali, eu se non chove, vou. Con tal de que non chova. Non, vai se poder ir a Marte, pero non é obligatorio, sabes? Non é como cando é a festa de Brao, que a festa é ao lado da túa casa e parece ser que tens que ir á festa obligatorio. Non quero ir á festa, non, pero é que é ao lado da casa, pero non quero ir á festa, que mal me dá. Pois a Marte tamén, non é obligatorio ir a Marte, pero vai se poder ir no ano 2045, din. O que queira, o que non queira ir, non. Non vai ser fácil, porque xa é difícil meter a maleta para un fin de semana, imagínate facer a maleta para ir a Marte, non vai ser fácil. Como sempre, entendo que serán os americanos, os primeiros que vayan, porque son máis listos, máis espabilados. Visto o que pasou cos americanos que tuveron agora hai pouco, unha misión espacial, por primeira vez, teñen que evacuar a un astronauta porque estaba enfermo. Eran 4 astronautas, había un enfermo e pararon a misión e evacuárono e non dixeron quen dos 4 estaba enfermo. Ni o dixeron, nin se filtrou. Chega a ser en España, xa o di María Patiño ao día seguinte xa di que... Vai levar un ano o viaxe, vale? Un ano, un pouco máis que ir por carretera daqui a Viveiro. Un pouco máis. Ou que ir en tren de Santiago a Madrid, tamén anda por aí. Un ano para ir a Marte, e se queres volver, outro ano, 30 millóns de kilómetros, vale? Pois agora, neste sketch que vamos facer, viredes por onde vamos ir, vamos viaxar ao planeta vermello, vámonos a Marte, vamos para lá. Marte, o planeta vermello, seco, silencioso e sen un triste varadero. Pero iso está a piques de cambiar. Estamos a punto de asistir ao maior fito da historia da humanidade, dende que Ortiga coñeceu a Pili Pampín. Por primeira vez, o ser humano vai pisar un novo planeta. Este é un salto xigante para a ciencia, para a exploración espacial e un pequeno paso para os nosos astronautas. Un pouco de paciencia, vale? Que ainda teño as pernas dormidas. No, espera un pouco. Porque me dicen que estou en Marte, senón pensaría que estou en Ourense en pleno mes de agosto. Pepe! Oh! Estou mexando! Cuidado, ves que vai ir para arriba! A madre que me parió! Pepe! Molesta xa, non te das acostumbrado á gravedade. Eu estou acostumbrado, mira. No, é o... Pola mañana café, pola tarde ron. É a talla do traxe. Ti que talla collestes? Porque a min deron unha M, pero un M non é isto, é un S, Son como as tallas de Zara. Claro, eu collino en Zara díxome, dá igual a M que a L. É o mismo, dá igual por onde a collas. É o mismo. Ponlle M. MS, mentira. Isto... E aparte... Pa mexar non é... sabes? Pa mexar. Non é fácil. E non transpiran estes traxes. Eu non sei como estás ti, pero eu teño aí abaixo... Pero tú por onde respiras? Cóceme, Tú non respiras pola boca? Sí, pero... cócese, vale. Sí, cócese máis abaixo. Bien, xa estamos, Comandantes, procedan a colocar a bandeira. Ostras, a bandeira. Está a bandeira, onde está a bandeira? Está aquí. A bandeira. Collestes ti a bandeira? Venga. Clava ya Bandeira aí. gallega aí. Que queres, que sople vento dali ou que sopre daqui? No. Ou vento lle nordés, como que? Pepe. Sí. É a bandeira da Argentina. Parecíamos. Pero eu levanteime, non quixen encender a luz para despertar a muller, metín a mano na mesilla de noche, eu vin azul e blanca e dixo, esta é de Galicia. Pero xa me extrañou, sol en Galicia, xa me extrañou de carai.
dixestes é de Argentina. E ahora que facemos? Non pesan nada as pedras É aquí. pola gravedad. É pola gravedade, que aquí a pedra non pesa nada, é espectacular. Atende, que facemos ahora ca bandeira de Argentina? Bueno, non dicen que Argentina que é a quinta provincia de Galicia. Pois agora Marte é a sexta provincia. E listo, adelante. Vin conducindo eu todo o tempo, Todo o tempo vin conducindo. Eso que antes de salir dixeste ti, tranquila, ti conduce que eu xa che dou conversación. Claro. Foi salir da atmósfera e xa non houbo Pepe. A dormir todo o viaxe. Bueno, porque eu fui aguantando despertado está o máis importante, que para unha vez que sales de Galicia xa é todo. Entendes? Aí xa me quedei dormido. Aí xa me quedei. É o meu. Pero hai cobertura aquí. Si levo aquí como runners. Pero non sabía que había cobertura. Hai cobertura, non vai haber cobertura, ten wifi, a nave ten wifi. Entra por wifi. Joder, hai máis cobertura en Marte que no Courel. Iso tamén é verdade. Bastante máis. Este número... Quen é? É un número que non conozco, este número. Sí. Hola. Hola, comandante Santos. Sí. ¡Pepe! ¡Pepe! ¡Estamos abaixo! Quen é? ¡Pepe! Sí. Óyeme! Sí. Quero falar con Pepe! Son Pepe. Quen é? Con quen falo? ¡Pepe! Sí. Son o fontanero! Estamos no portal! Ábrenos! Quen é? Quen é? O fontanero! Pepe! Onde estás? No portal! Ábrenos! Levo un ano esperando polo fontanero e chegou unha hora. Fuá! Que teño unha fuga no baño ali, que unha fuga no baño ali ao lado do bidé. Antonio! Antonio! Escoitarme! Sí! Oiche, non estou na casa agora. Pero onde estás? Que che vou pola chave! Anda por Orense! Anda por Orense! Por Orense non! Xa salindo! Antonio, cóllesme ahora mismo aquí. Non estou na casa, home, cóllesme a contramán. Pero non te preocupes que vou ca furgoneta. Onde estás? Estou en Marte. Bueno, pues veño un martes entonces. No, martes no, que estou en Marte, no planeta. En onde? Na mierda. Dios, son astronauta. Bueno, pues volvemos outro día. Pero cando? Eso xa non te podo dicir, Este ano, polo menos, non. Este ano nada. Nada. Non te movas dai que vou nunha carreira que che leva as chaves, vos. No, para! Ei! Ven aquí! Ven aquí! Vou agora. Espera aí. ¿A dónde vas ahora? ¿A dónde vas ahora? Vou dar a chave e volvo, ¿A joder. dónde? Ahora ese, vou dar a chave. Pero como vas a ir a volver? Que estamos en Marte, estamos nunha misión. Non sei se te acordas, estamos en Marte, Pepe, en Marte. Xa lle estás poñendo pegas tú a todo ahora tamén. Como Que estás queres que poñendo faga? pegas? Terei que ir dalle as chaves ao fontanero, que senón non me ven todo o ano. Pero vamos a ver. Levamos un ano de viaxe para chegar aquí a Marte. Estamos nunha misión espacial internacional. Antonio, espera un pouco. Non te movas, oíche. Dime. Que estamos nunha misión espacial internacional. Pero vou a Orense, é un ano para lá, é un ano para aquí. Vou ali. Tú mentras quedas aquí en Marte e vas analizando as pedras, que é o que había que facer. Non, naide se vai enterar que non estou eu. Eu é un ano para lá, outro ano para aquí, son 2 anos. Tú, E
E que quedo aquí, sola. Sola está Isabel Pantoja. Tú estás aquí en Marte. Joder. Antonio, bora, non te movas. Antonio! E se ao final non hai agua? Digo, se ao final aquí non hai agua. Bebes unha Fanta. Eu que sei. Pides outra cousa, eu que sei se non hai agua. Non entendes? Eu vou alá, doulle as chaves ao fontanero. Un ano volvo para cá e xa está. Pero é que un ano ir para alá e outro ano vir para cá, con lo cual son 2 anos. No. É un ano para alá, outro ano para cá, e o tempo que lles leva a eles o tema do baño. As cousas son como son. Antonio! Vou agora! Voume. Vas levar a nave? Si vas levar a nave. Non vou ir en bicicleta. Coño, terei que levar a nave logo. Non, pois unha cousa é quedar sola aquí en Marte e outra cousa é quedar sin a nave. Non, eso sí que non. É que non teño nin onde sentarme. Que fago aquí 2 anos? Isto tamén ten razón, Que? 2 anos de pé. Eu xa cando vou á misa son 20 minutos e xa non sei como poñer. Aí ten razón. Aí ten razón. 2 anos de pé. Aí la tienes. Séntate, son moi cómodas, Cómodas non son, pero aguantan 2 guerras. E que vou estar sentada aquí 2 anos, esperando por ti. Que mala compañeira es, la madre que me Que mala compañeira, Que ti. mala compañeira es. Me cago en Dios. Pois vai ti, veña, vai ti, ala. Veña, vai ti, quedo eu, veña. Xa está. Pois prefiero ir eu, si Pois vai prefiero ir tú, eu. quedo Pois eu. vou eu, xa Quedo está. eu, quedo eu. Que teño que dicirlle? A que? Que ten que facer? Que ten que a joteira que ten ali ao lado do bidé? Que ten... A ver, eu vou ali. Sí. Vou, abro yo ao fontanero e que lle dixo? Julio, tens que explicarlle. Que lle explico? Tú entras no baño, e onde está o bidé, no, ao lado hai un zócalo. Ese zócalo, que é gris, ese non é, é outro que perde detrás. Aí hai que facerlle un chaflán a doble caída, para que non lle entre pola esquina, porque xa probamos que entrará por aquí, pero ten que meterlle atrás. Aí hai que quitarlle, hai un tornillo que xa está salido, aí é onde é. Vale. No chaflán, o chaflán, teñen que facerlle o chaflán aos lous laos. Pero O chaflán. E o chaflán que lle dixo, de ovo ou de vainilla? A que non te vas a acordar. Non te vas a acordar. Vas chegar ali e non te vas a acordar. Non ves que teño que ir eu? Teño Por que que ir non eu. vou acordar? Pero como vas a ir ti e me vas a deixar aquí sola? Que neste planeta non hai nada. Non hai nada, dilo tú. Non mirache aínda. Home, así Non a hai simple nada, vista- non hai nada. A simple vista non. Polo menos ten cabelo que hai en todos os sitios. O que? Unha lavandería desas que lavas tú a roupa. Eso hai en todos os sitios. Pepe, por Dios. Quedannos 10 anos de misión. 10 anos de misión, con todo o que temos pasado xuntos. Veña, pois quedo. Quedo. A la mierda todo. Mierda do baño, merda todo. A la mierda. Ahora non che vou nin falar. Nestes 10 anos non che vou nin a dirigir na palabra. Pois a partir de ahora, dese lado para lá o planeta é teu e deste lado para cá o planeta é meu. Ostra, Non, sí. ostra. Sí, ostras. Hai 5 minutos que chegaron os galegos a Marte e xa hai un marco posto. Sí. Pepe! Antonio, Quen é? Quen é? é o fontanero. Pero tú viñeche desde Orense. A ver, dame as chaves que teño presa, que deseo a furgoneta cas 4 intermitentes postres. E vai máis rápido o cerebro que a boca.
Ai, pensei que te quedabas ahora mismo. Pero te viñaxe desde Orense, pero Tomás Chaves. Tomás Chaves. O meu. Este é do portal, este é do piso. Acordádevos, ali no... Hola? Hola, buenas tardes. Mire, que estoy aquí en Ourense, na súa porta, que lle traio un paquete. Ti agora volves pa a terra, non? Sí. E vas pa Orense? No, vou para o Carballiño. Por pouco, Por pouco.